A gastronomía, a música tradicional e a pintura teñen unha cita importante no verán de Sanxenxo coa celebración da Feira Gastronómica de Produtos Galegos. O evento, que ten lugar na zona de Arra do 5 ao 7 de agosto, regresa este verán tras 2 anos de ausencia. Está considerada en, levamos, parte de cultura e gastronomía tamén. Temos produtos da terra e do mar. E dentro do que é a cultura, temos grupos da zona para facer música de gaita, e tamén temos cantareiras. Neso temos o sábado á noite un searán que levamos xa anos facendo e participan grupos da zona e tamén veñen xente que quere colaborar con nós individualmente con gaita e cantando. O que si sobreviviu á pandemia foi o certame de pintura rápida, un concurso no que os artistas teñen o día do domingo para realizar unha pintura sobre algunha paisaxe de Sanxenxo preto da zona de Arra. A organización empeza ás 9 da mañán, apúntanse e durante o día pintan na zona do que é o entorno de Arra e alrededores, que é a Praia Montalvo, a Lanzada e parte de Portonovo. Neso están todo o día pintando, ás 7 entregan e despois aquí neste lugar, na Casa do Priorato, facemos a valoración e a exposición dos cuadros que en todo o día relataron. Temos a verificación do xurado de 7 a 8 e despois a entrega de premios. O certame divídese en 3 categorías: sénior, comarcal e menores de 16. As pinturas dos participantes resultan sorprendentes. Unha cita artística na comarca, na comunidade autónoma e no país, non? O de que se acuda ao certame de pintura onde se coñeza a Arra, pintura que o aire libre, que no momento, que pintura rápida, que ver como os artistas se moven por toda a parroquia e por todo o lugar para poder sacar imaxes de zonas e recunchos que nos chamaría moitísimo a atención. En algunha cousa, en algunha vez, parecen incluso fotografías, non? A calidade que ten os artistas é moi boa, aínda que sean amateurs. A participación crece cada ano no certame de pintura rápida. Os primeiros clasificados da categoría sénior reciben un premio. No caso da categoría comarcal e os menores de 16, todos reciben un obsequio por participar.